Parece unha intervención. Bueno, a mí na intervención de todos os grupos da oposición pareceu maravillosa, favornoso. Con respecto á intervención do Partido Popular, que representa o señor Feijóo, pareceu nefasta, fora de lugar, en contra dos direitos dos galegos. Veo que podo dicir ao respecto. Millor que se estuveran calados e non dixeran nada para dicir o que dixeran. A partir de agora, que faredes para continuar, bueno, para que se cumpran? Bueno, nos vamos a seguir na calle, que a nosa reivindicación sobre os nosos direitos, e vai haber as manifestacións que estamos mantendo, vai haber 3 cada mes. Hasta que xa vayamos tan bellos que non podamos facer máis. Non hai outra maneira de que nos escoiten. Ainda que, bueno, estes días dixeronme que exactamente ayer, no Ministerio de Asuntos Exteriores, que o estudio jurídico sobre o libro que editou o señor José Manuel Carril está finalizado, e que mañá se iban a reunir a tales efectos para deliberar sobre o tema, e logo nos convocarían a Madrid. Confío máis no PP de Madrid que no PP de aquí, non? En fin, tamén sabemos que vai haber en breve unha visita dun ministro noruego a España, en breves fechas. Vamos a ver o que ocorre.